Boas tardes, comenzar co evento. En primeiro lugar, agradecer ao Centro Cívico pola disposición e a todos vos por acompañarnos a compartir este ratito con nós. Eu son Julia Gracia e vou facer de moderadora neste evento. Sen máis, imos comenzar. Temos con nos os autores da obra, o escritor Alberto Serantes e a ilustradora Araceli Paz. Gustaríame falar doutros dos seus proxectos. En primeiro lugar, se te parece, Alberto, poderíamos contar que outros proxectos fixeches. Bueno, moitas gracias por estar aquí, buenas tardes a todos. Vou ser rapidísimo porque alguén dice. Bueno, pois sempre destaco, teño algunhas novelas publicadas, tamén participei nunha antoloxía, sempre intento destacar o que me aporta o que é o traballo cooperativo. Entón, dos traballos cos que me sinto máis conectado, pois unha coautoría que teño con Carmen González, baixo o pseudónimo de Lili Beirut, que son novelas de misterio. É unha saga de varias novelas que sairá a próxima nuns meses ou así. E tamén a antoloxía na que coñecín a Araceli, que foi o primeiro traballo que realizamos xuntos, que é La nova fábrica de lápices, de 2023, ilustrada tamén por Araceli, e maquetada tamén por Araceli, e que foi aí onde nos coñecimos, e creo que estes traballos, que son os cooperativos, as coautorías, son cos que máis conectado me sinto. Ti, Araceli, de todas as obras e os traballos que fixeches, con que te quedarías? Bueno, pois eu destacaría sobre todo a miña trayectoria como ilustradora, máis que como escritora, na que tamén teño algúns traballos escritos, como La nova fábrica de lápices, onde coñecín Alberto. Destacaría principalmente os meus dous cómics, que son Konichiwa e Non Nacín Princesa, e despois pois teño sobre todo portadas de libros e ilustracións de novelas como A Faba e Nós. Agora xa coñecemos un poquinho máis os traballos destes dous autores. Imos contextualizar un poquinho a obra que vamos a falar hoxe, que é A Faba e Nós, que é unha novela de autoficción que recolle moitas historias da nosa realidade. Non somos un matrimonio de dous homens que por motivos de traballo nos trasladamos desde a cidade a vivir en Arroxo, que é unha pequena parroquia do concello de Lourenzá, unha parroquia de 25 habitantes a unha casa de labranza centenaria. Esta historia recolle moitas cousas da realidade, os espazos, algunhas persoas, as anécdotas, estas están todas da realidade, están tomadas, da realidade. E agora deixo ao Alberto falar de que vai esta obra de localización e demais, que é o que mellor nos pode falar disto, xa que é o que escribir. Pois, como dicías, A Faba, non? Unha novela curta, son como 80 páxinas ou algo así, creo, 34 páxinas. Está ilustrada tamén, o que fai que se recolla un pouco o que a nosa vida no rural galego. Nos, como dicías, somos unha parella de dous homes que nos fomos a vivir ao campo por motivos do traballo fai un par de anos, e A Faba é un pouco xuntar as nosas anécdotas dos últimos anos e tamén darlle un pouco unha pátina de ficción. É unha novela de autoficción que mestura esta realidade que dicíamos do que é a vida nunha parroquia tan pequena e un cambio de vida tan grande do campo á cidade, e tamén o que é as historias reais do rural. En esta obra, cal é a trama principal? Pois toda a historia comeza, a trama, que é unha pequena historia de misterio, toda a historia comeza con unha chamada na porta. Sempre fago a mesma broma, que todas as historias parece que comenzan con unha chamada na porta, e esta é verídica. Dicías que é unha casa centenaria, é unha casa de labranza, e todas as casas de labranza teñen este pequeno templo a colleita e a vida no campo, que é un cabazo, un orre, un cabazo. E o noso dormitorio ten unha porta que ten unha plataforma que está en relación, que está comunicada co cabazo.
Por aquí, os hórreos, os cabazos adoitan ser máis pequenos, teñen unha entrada independente, pero por ali todos están conectados coa primeira planta da casa. En concreto co dormitorio, ¿no? Que dis, parece que estamos aquí conectando a vida, sabes? E dai unha noite, unha das primeiras noites que pasábamos na nosa casa, escoitamos unha chamada na porta. Unha chamada moi real, de madrugada, escoitamos nós, escoitamos os nosos cans, e no outro lado non había ninguén. E dende aí, pois, se construe toda a historia. Diríamos que o que quería facer coa faba é convertila como nunha alegoría da personificación da faba de Lourenzá, que é o produto, polo que se recoñece Lourenzá, e utilizala como arquetipo, como se dixéramos a representante do rural que ven desde ese templo que é o cabazo, que é o representante dos froitos de campo, do campo e da natureza e todo iso. A mí sorpréndeme sempre que conta esta historia que a chamada na porta inspirara para escribir esta novela non para se correr, eu estou na nada e chamame a porta ás tantas da noite e igual o que fago non é escribir un libro, mas aquí cada un co seu. E se tes que encadrar esta obra nun xénero, onde o porías? Pois, como dicía, a autoficción é tamén unha novela de misterio. O que facemos en esa coautoría, da que falaba que con Lili Beirut, son novelas de misterio. Eu adoito escribir novelas de misterio, xunta moitas outras cousas tamén. O principal que quería facer era esta personificación da faba e que servise como fío para levar toda a historia alrededor dunha ensinanza. Esta é unha historia de autoficción e, como dicía, pois nós somos unha parella que nos fomos vivir ao campo e que nos cambiamos de vida da cidade ao campo. Sempre digo tamén que parece que vimos de Tokio, pero é de Ferrol-Lourenzá, que en realidade a cidade que está máis próxima a Lourenzá non é Lugo, é Ferrol. Eu quero facer, levando por aí a fala, quero facer como un irmamento entre Ferrol e Lourenzá e que o celebren todos os anos e todo iso. Estamos traballando nesto. Nos tivemos que adaptar, e non queríamos pasar como esa xente que chega de repente ao rural como unha apisonadora, que por ter acceso a internet e poder preguntar a ChatGPT, a Grok, que xa sabemos todo do campo, e que por mirar nos tutoriais que xa está todo feito. O que quería era reflexar a importancia de saber o que en realidade move a unha comunidade. E logo, volvendo ao xénero, que era a pregunta, pero me enrollei aquí que non vexas, pois ten tamén un componente de realismo máxico, de introducir a realidade e o pasado e todas estas historias das que falaremos despois, introduciros con naturalidade dentro da historia principal. Sabendo o xénero, a través deste xénero, que é o que realmente queres tratar? Que temas tratan esta obra? Pois sobre todo diso, da forma de introducirse nunha comunidade e de facelo sempre desde o respecto e desde o cariño, de encontrar a xente boa, porque a xente normalmente é boa, sabes? A xente é boa. Logo encontramos outras cousas, pero eu son moi naif e penso sempre que a xente é boa. Sempre digo que prefiro logo recibir un golpe de realidade e non vivir nun mundo que penso é terrible, porque así a vida non vale a pena. Tamén hai algo de respetar a idiosincrasia dos lugares que habitamos e dos espazos que habitamos. E aí sí que sempre volvo á nosa casa. A nosa casa é unha casa centenaria, como dicía, e aí viviu moitísima xente ao longo de moitísimas xeracións. E aí hai unha historia de labranza, na Mariña, igual que en toda Galiza, hai unha historia de emigración. Hai como unha impronta nos lugares de todas as historias que pasaron por eles, dunha familia de tantas xeracións, dunha familia que pasaron por eles. Estas son historias collidas da realidade, outras son simple literatura. Falas de que hai historias collidas da realidade e outras que é literatura, pero por que, entendo que entón é unha novela de autoficción, por que escolliches unha novela de autoficción para falarnos da faba de Lourenzá e da tua experiencia? Eu que son moi fan da autoficción.
a autoficción sabes que sempre está moi denostada, porque como que acude máis, así que está máis relacionado co femenino, non? Que falar dos sentimentos e da identidade propia, de cousas persoais ou de proxeccións persoais, en contraste co masculino, que é un deus que se coloca aquí e ve uns persoaxes moverse e xa está. A min gustame escribir de cousas que pasaron ou de cousas que poderían pasar, e tamén entendo a autoficción como autoproxección, como unha forma de non deixar cosas pendentes e de vivir a través da escritura, que é o que facemos todos os que escribimos, diferentes cousas. Isto, para relacionarlo coa historia da faba, ti dicías, como non saíches correndo cando escoitaches a chamada na porta de madrugada? Bueno, ni siquiera miramos se había alguén ao outro lado nem nada, o sea, dimos a volta, intentamos seguir dormindo, e xa está, e se nos van a matar igual, que o vecino máis cercano está a 2 kilómetros, aquí non hai tanatorio, bueno, terrible. A través de escribir de que iso era a personificación da fada, eu xa me convencín de que fora unha fada. Unha fada máxica que chamou a porta e xa está, moi tranquilo. E pola autoficción, e todo, gracias a autoficción, eu podo dormir na mesma habitación. As posibilidades de que che mate unha fava son ínfimas. Bueno, a ver, algunhas teñen un tamaño que se quedan aquí e moito viño por pasar. Entón, nesta historia, que puntos son reais e cales son invención? Pois toda historia, casi toda, recolle anécdotas reais. Tamén, ao mesmo tempo, toda historia é unha invención, porque recolle esas anécdotas reais en canto aos espazos, os persoaxes. O que pasa é que os persoaxes van cambiando. Que algúns cargan mellor nunha parte que noutra, hai xente que non estivo en algunhas situacións, pero debería ter estado, porque cataba mellor, porque sempre é mellor inventar desde a realidade. En este punto sí que podería haber algo de conflicto, porque sempre hai xente que se pode ver reflexada e que non está contenta estando nunha situación en na que non estivo ou dicindo cousas que non dixo. Sempre hai tiranteces con estas cousas, pero hai que ter en conta que é unha obra de ficción, que escoitamos autoficción e nos quedamos con auto, pero non coa ficción, sabes? Claro que hai persoaxes que poderían estar basados na realidade, e incluso conversas, en cousas que podemos dicir que están basadas na realidade, pero pois iso é todo unha invención. Todo é baixo supuestamente. E baixo este suposto, que mensaxe queres transmitir con esta novela? Pois sobre todo o que dicía, da faba máxica, tamén recalcar moito o tema da faba. A faba está en todas partes, claro, ao final, a faba e Lourenzá habita en todas partes e ao final tamén habita un pouco en nós mesmos e o leva todo, iso que falaba antes, de non pasar con unha pisonadora, porque sí que parece que chegamos ao campo e nos vivimos nunha casa de labranza, en fronte da casa tiñamos un campo de millo, e non o podíamos convertir simplemente nun decorado, nun xardín e xa está. Ese é o tema principal, que é a relación dunha casa de labranza co que pasa nunha casa de labranza tamén, e co que aconteceu nela, e dun espazo e do que pasa nun espazo, e tamén dun espazo e o seu uso de Lourenzá e a fada. E tamén hai unha cousa da que falo sempre, que é dos prexuizos propios, de como cargamos con eles. Nos tiñamos moitos prexuizos ata empezar a vivir no campo, moitos prexuizos do campo. Creo que é porque o ano anterior estreouse as Vestas e deu moi mala fama. Además, temos un veciño que é francés, que todo estaba remando en contra, Nos somos dous homes e non sabíamos como nos ian recibir no campo, que era o prejuízo máis malo, e ao final nos facemos o que fai todo o mundo, que claro, nos temos problemas coa cocina bilbaína que bota fume para dentro da casa, hai un huracán e voa o tellado do invernadoiro, nos ao final somos como dous nenos que estamos un pouco adoptados en Arroxo, aínda que temos 40 anos, parece que somos dos nenos adoptados. Entre estas dous cousas que dicía, entre o de non convertir un espazo de labranza nun xardín, entre
non chegar ao campo como unha apisonadora e querer cambiar todo, para min hai unha conexión, que as cousas teñen que verse desde diferentes perspectivas, e igual que eles se adaptan a que nos teñamos de repente un portacésped que vai só e todo eso, pois nos tamén temos que adaptarnos, non a iso, pero ao final facemos o que fai todo o mundo e todo o mundo fai tamén o que facemos nós. Bueno, entra agora o papel da Cérica. E menos mal porque eu non podo máis. Como un partido de ping-pong, mirando para un lado para outro, imos deixar que fale un pouco. O papel da Cérica é moi curioso porque tivo que ilustrar esta novela sen coñecer Lourenza. Entón, contanos como foi para ti recibir este manuscrito e que supuso ilustrar unha novela sen coñecer o lugar do que se fala. Bueno, sempre digo que tive moita sorte de poder ler a novela antes de comezar a facer as ilustracións, que non é algo nada habitual, porque cando empezas nun proxecto así, o normal é que te chegue unha sinopse, como moito un breve resumen quizás dos capítulos, ou unha descripción do que quere o autor ou o editorial, non? Pero neste caso, pois, Alberto desde o primeiro momento pasoume o manuscrito, de que o iba lindo, visualizaba todo. Foi moi fácil este proceso, no primeiro momento tive un montón de ideas para sacar adiante o proxecto. Contanos un pouco como adoita ser o traballo de ilustración dunha novela. Pois, bueno, neste caso, primeiro fixen os bocetos con total liberdade para facer despois, bueno, simplemente coa premisa de vamos facer unha ilustración por cada capítulo. Eu fixen uns bocetos, despois paseillos a Alberto, bueno, case todos foron os finais. Houbo 3 ou 4 que non foron adiante, que dimos unha volta, outra vez pois os bocetos, a ilustración final, e listo. A verdade que neste caso foi todo moi sinxelo. Nos dixo Alberto que non é a primeira vez que traballades xuntos. Como foi esa primeira vez? Pois, bueno, un pouco parecido. A idea da primeira colaboración que fixemos era que simplemente fose texto, non? Nun primeiro momento non había idea de ilustralo, pero, bueno, xa que eu era ilustradora, pois, por que non engadir ese valor. Bueno, creo que o teu relato iba a ser ilustración. Iba a ser ilustración, sí. O único. Sí. Penso. E creo que pola forma que dixeches, de traballar, que para mí que era importante ter terminados os relatos antes de ilustrados, porque era como a mesma historia contada desde dúas perspectivas, pero claro, tiña que ser a mesma historia contada desde dúas perspectivas. Hoxe creo que tería sentido que houvese unha ilustración dese relato. Creo que por eso sí que nos foi difícil encontrar a ilustración para ese relato. Sacamos unha nova edición rediseñada. Pero, o sea, foi un pouco así. Nese caso, sí que cada autor pediume o que quería. Pois, Magali, unha das autoras do libro, quería unha rapaza como cun... Sí, unha máscara que levaba como un cuenco con vegetación. Bueno, eu fixen nese libro o que cada autor quería, adaptado un pouco o meu estilo, facendo que todos se encaixaran, non? Que fosen todos na mesma liña, porque senón quedaría un pouco a descuadre. Menos un dos relatos que levaba unha ilustración do outro autor, que non recordo o nome, pero bueno. Alberto dixo, non quero que me ilustres un relato, xa acabo do miña obra e Claro. Unha dita e unha dita sempre. Chegamos ao punto da publicación. Como foi o proceso desde que a novela estuvo terminada ata a súa publicación?
Pois eu creo que a novela estivo terminada, igual en 4 meses ou unha cousa así, xa tiña o primeiro borrador, non? Hai unha cousa que sí que outro día me viño a mente, non? Que pensei, por que empecé a escribir esta novela? É unha anécdota que non está, que creo que sí que está recollida na novela, e que non contei noutras presentacións, pero hai moitas anécdotas do campo, non? Unha delas é o de facer pan nun forno, non? Non temos uns veciños que son Manolo e Toña, que andan polos 70 e algo de anos, e teñen o lado da nosa casa. Dicir o lado é dicir a 300 metros, vale? O lado, non colindamos, pero é o máis cercano. Teñen un forno restaurado. É unha tarde, que era unha tarde todavía de agosto, veu Toña polo camiño e me dixo, vinde que imos cocer pan. E pasamos a tarde cocendo pan, a tarde inteira cocendo pan. Ademais era unha tarde de agosto destas que todavía hai moito barruzo, sabes, isto de orballo e tal. E aí estivemos, estábamos falando da vida, entonces falamos de libros, e díxome Toña, pois xa escribirás un día da tarde que pasaches aquí con estos dous velliños facendo pan. E aí deu unha idea, que busquei a anécdota esta de que tiña tanto medo eu do da porta, que estaba moi recente, e empecé a escribir, eu creo que en eso, igual en decembro, xaneiro, xa estaba rematada, a mandei a varias editoriais e recibí resposta de algunhas e, ben, rápido. Como pasaches de escribir a varias editoriais, de plantexar publicar por diferentes editoriais, a involucrar o Concello de Lourenza? Sí, é que a Fábenos está feita tamén coa axuda do Concello de Lourenza, de Deputación de Lugo. Sí que foi como crecendo o proxecto, sabes? Co proxecto na man, sabendo que había interés, que non era unha cosa solamente miña, non? Que había interés das demais, pois pensei que o mellor sería falar co Concello porque está moi relacionada coa Faba e con todo Lourenza, non? Non esperaba tanta acollida, non? Pero foi moi ben, foi moi ben. Nun Concello pequeno, o trato cos representantes políticos é moito máis cercano, teñen non máis interés, pero igual si máis capacidade, non? Para poder baixar e facer cousas coa xente. E polo camiño, pois, foron sumando moitos amigos ao proxecto, foi moi ben. Finalmente, a novela é publicada pola editorial Figurando Recuerdos. Como chegamos a esta editorial? En que punto entra Figurando Recuerdos? É que todo estaba como moi predestinado, sabes? Porque en Arroxo somos 25 habitantes, igual hai 10 casas e hai unha escola rural. Unha escola rural que é dos anos 50, que xa está pechada fai 50 anos tamén, e que agora desde fai igual, non sei, 5 anos ou así, pois o levan Rosa e Michel, o francés, que non é das bestas, pero é francés. E agora pois é un centro cultural. Igual que eu dicía, no? que o Cabazo é a catedral rural dos foitos da terra e todo iso, pois hai a Escola de Arroxo. A Escola de Arroxo é tamén un templo, porque facemos aí moita cultura, hai exposicións e tal, nun pequeno barrio de 25 habitantes. No? E iso levan Rosa e Michel. E Rosa ten a editorial Figurando Recuerdos, que colle o seu nome de Seoane, ela tiña moita relación con Xoane e con Maruja. E o seu traballo é unha editorial como moi real, sabes? Ten unha estética moi, que xa falarás despois dela, non? Pero ten unha estética moi concreta. Fan libros dunha forma moi de artesano, sabes? Van a feiras, e o moven en diferentes mercados e tal. Eu a Rosa coñecín ali en Arroxo. E teñen esta editorial que parece que é como que ten como un componente romántico casi, sabes? Como moi de poñer o tenderete, de vender libros e de falar coa xente. É unha maravilla. Moi vintage. Imos falar agora de un proceso máis técnico como é a maquetación. Cal foi o proceso de maquetación con a editorial Figurando Recuerdos? Non sei se Araceli quizá nos poda falar mellor deste punto. Sí, a ver, a verdade, a editorial xa ten, pois, como decía Alberto, unha liña bastante marcada. Entón, falando con Rosa, ela xa me deu as pautas para poder facer a
novela. É certo que, aínda así, aínda con esas pautas, sempre tes un marxe, non? Para marcar aí o teu estilo e para facer algo que o autor tamén este cómodo, que vaya acorde coas ilustracións, e, bueno, intentar xuntar todos os factores para conseguir un bo resultado. E nada, eu sempre digo que unha boa maquetación é moi importante, que é algo que pasa totalmente inadvertido cando está ben feito, pero que pode sacarte da lectura cando está mal feito. Entón, bueno, creo que ao final conseguimos un resultado bonito, con ese toque artesanal que ten a propia editorial e que encaixa moi ben pois, co toda a esencia da novela. Bueno, como podedes ver, a portada ten un estilo moi peculiar que mezcla fotografía con ilustración. Gustaríame saber se nos queres contar como te inspiraches para facer esta portada. Bueno, a portada para mí foi o máis difícil de facer da novela, sempre o digo, porque lle di moitísimas voltas. Creo que paseille como a, non sei, 10 propostas, por aí. Porque non conseguía facer nada que lle fixese xustiza, non, a novela. Entón, ao final, realmente, a idea foi túa, facer unha mezcla entre foto e ilustración. Collemos unha ilustración que xa está dentro da novela, adaptamos porque é algo diferente, e creo que ese collage entre ilustración e foto quedou moi ben. He de dicir que eu que xa lín a novela que a portada vai moi acorde e que ese arduo traballo de elección entre as 10 propostas creo que escolliste desde o final a que tiña que ser. Sei tamén que dentro da novela hai un pequeno detalle do que me gustaría que nos falases. Bueno, eu sempre, nas miñas ilustracións, sempre fago moitos corazóns porque sí, non teño ningún motivo lóxico, pero sempre meto moitísimos. E, bueno, como a historia, aínda que non é como tal unha historia de amor, pois sí que os protagonistas son unha parella, pois nunha das ilustracións eu metín un corazonciño feito con 2 favas. Este detalle, pois, gustoulle moito ao Alberto, e, bueno, quedou aí, o sea, el díxome que lle encantaba ese detalle, o tema quedou aí, e cando foi o momento de maquetar, pois, todos os libros, na división entre párrafos, sempre digo párrafos, pero non é párrafo, entre esteas, normalmente hai un pequeno detalle que, bueno, pois depende da novela, non? E eu dixen, vale, pois ten que ser este detalle o que separe as escenas da novela. Foi aí, o pequeno corazón. Bueno, poderíamos ir falando aquí toda a tarde, porque Araceli non sei, pero Alberto se lle dou corda pode contar a novela inteira, pero eu creo que é momento de ir concluindo. Pero antes diso, onde podemos encontrar a Faba disponible e que mensaxe final deixamos? Pois, bueno, a Faba tenes aquí, un prezo de 10 euros, que non é nada, está tiradísimo, tiradísimo. Bueno, a Faba intentaremos, tamén está por aquí a librería, se pode pedir en calquera librería, que Rosa difunde moi ben. Pero, bueno, tamén intentaremos ir con ela a diferentes sitios. Intentaré ir pola Mariña, intentaré estar por aquí tamén en diferentes lugares, en calquer sitio onde nos deixen falar un pouco da novela e de Lourenzán, porque eu teño moitísimo amor a Lourenzán. Eu quería, sobre todo, cando o proceso se convertiu en algo máis relacionado con Lourenzán e cos veciños, e co concello, e con Araceli, e con Rosa, e con isto, eu quería que fose unha carta de amor, non? Como que quedase constancia, non? Do que eu sinto e do que podía facer. E teño moitas anécdotas de Lourenzán e de Rosa, algunhas están aquí, outras non, pero, mira, sí que hai unha que está no libro que é cando empezaron a aparecer cestos con comida pola porta. Que todavía fan, non se cansaron, está ben. Ou non se cansaron, ou todavía pensan que somos inútiles. E todavía aparecen ovos, en verán aparecen leitugas, etc. Os veciños deles son como os
os gatos, cando ven o dono que non é capaz de alimentarse por si só e que leva gatos, pois sí, fan igual con vos. Espero que non cheguemos a iso, non? Pero sí. E logo outra é cando un temporal tirou un árbore no medio do camiño e apareceu un veciño que é Cazón, que é o típico que leva o gorro da choiva e o pitilliño aquí, o pitilliño de tabaco negro, e apareceu por o camiño con a motosserra, que tamén é outra historia con motosserra que non lle pesaba nada, pero que eu para levantarla non podo, sabes? Apareceu aí, cortou a árbore, moveu o árbore con tractor e xa está. Eu estas cousas, como os meus veciños saben, e vos sabedes tamén, para isto non sirvo, vale? Eu para isto non sirvo. Eu collo unhas anécdotas e as vou mesturando e intentamos entre todos, non, que saia un resultado con isto, non? Eu igual podo pasar unha tarde coas favas, pero máis que estar axudando estou aprendendo, non? Pois nos juntamos entre moitos e lle damos forma a esta testemunha de que destos dous, non? Do meu marido e máis eu, que caímos na Mariña e tivemos moita sorte de habitar en Lourenzán. E si que quería facer unha cousa, claro, fomos xuntando moitos amigos, e a segunda vez que facemos esta presentación xuntos. Non é a primeira vez que facemos unha presentación xuntos, porque, bueno, somos matrimonio de eventos, tía máis eu. Bueno, quería agradecerte tamén todo este apoio e dicir que, bueno, Julia está a punto de dar o paso a que a entrevisten tamén. Ten un proxecto que sairá dentro de pouco. E tamén un libro ilustrado, porque o tándem autor-ilustradora é un tándem ganador. Sairá dentro de moi pouco e eu espero que todos os que estades aquí tamén lle demos moi boa acollida, porque o merece. Entón, moitísimas gracias a Julia, moitísimas gracias a todos, e espero que disfrutedes da novela e que visitedes Lourenzán. Gracias por este pequeno adelanto de facer de publicista. Para mí é un placer compartir con Alberto estes momentos culturais. Son moitos anos de amizade e moitos anos de micrófono tamén. Espero que sexan moitos máis. A vos agradeceros que co día que fai viñechedes hasta aquí para compartir este momento de cultura cara a cara, que cos tempos nos que vivimos de tecnoloxía e pantallas, de vez en cando fai falla este contacto. Sen máis dicirvos que podedes adquirir a novela aquí e estou seguro que os autores estarían encantados de firmala. Gracias de novo por este rato, espero que o disfrutades.